Onde a calquera lle gustaría pasar as súas vacacións, rodeado de amigos, música e troula. Preparad os vosos corpiños, porque o seguinte grupo ven disposto a que movamos o esqueleto a ritmo de rock and roll, desde primeiro de primaria e acompañados pola súa mestra Marina, chega o musical de Camp Rock. Quen poderían ser os roqueiros deste cole? Pois claro, os nenos e nenas de primeiro, que cunha guitarra na man non se acordan ni de estudar. Vámonos, xa que están, e que están toleando por saír. Recibámonos como se merecen. Un aplauso.